A Deputación de Pontevedra arranca o 2026 fixándose obxectivos para o novo ano. Unha axenda na que o apoio aos 61 concellos da provincia será, segundo Luís López, a prioridade para o seu executivo. Non somos a Deputación de só dúas cidades, nin de só 59 concellos, senón que somos a Deputación de toda a provincia de Pontevedra. Así que no ano 2026 propoñémonos alcanzar un total de 1.400 actuacións a través dos plans de investimento, convenios coas cidades, melloras en infraestructuras e obras propias. O turismo tamén figura na axenda do Goberno provincial. Neste eido a meta está clara, reforzar a acollida de turistas internacionais. Queremos que a pegada do turismo internacional sexa aínda máis profunda para avanzar no camiño da descentralización e a sustentabilidade, apoiado en fortalezas como o enoturismo, a gastronomía, a natureza, o patrimonio, cultura, deporte, e todo velo actuando como polos dinamizadores. Imos a seguir afondando nun modelo pensado para todo o territorio e todas as épocas do ano. Outro dos piares da política da Deputación neste 2026 pasa por afianzar a imaxe de Pontevedra como a provincia do deporte. Así, a intención é que o territorio poida acoller novos eventos deportivos de carácter global. Aspiramos a sumar máis de 200 modernizacións en infraestructuras deportivas, chegar a máis de 400 axudas a deportistas, estar ao carón dos clubes, tanto dos de élite como os da base, e atraer novos eventos de carácter internacional á provincia. Avanzar na rehabilitación de Santa Clara e dos edificios centrais do museo son outras das cuestións que a Deputación mete na súa axenda, sen perder de vista outras metas como defender a transferencia e a gratuidade da AP9 ou poñer en marcha o proxecto da Vía Verde entre Soutomaior e Pontevedra. A curto prazo, queremos asinar o convenio con Adif para a cesión dos terreos que permitan conectar mediante Vía Verde Pontevedra con Arcade, e todo isto sin perder o obxectivo global que é o de unir Vilagarcía con Vigo. No eido da acción comunitaria, os obxectivos pasan por superar o milleiro de colectivos atendidos e os 11 millóns de euros repartidos na primeira metade do mandato, mentres que en benestar social vaise facer realidade o investimento de 5,7 millóns de euros en Príncipe Felipe. Tamén está reservada unha partida de case 40 millóns de euros para manter a rede viaria.